Filomena, pero ti que almorzas? Nada, un café solo. De onde sacas todas esas forzas, esta enerxía? Eu pescado, verdura e carne de porco, que é o que me gusta o caldo. Despois eu cousa comprada non quero. Despois súbeme ela un iogure arriba. O iogure é especial, ten que ser natural, é griego. Mira a televisión, os programas que me gustan. Cales che gustan? As novelas de Nova, as novelas turcas esas. E Filomena, dime aquí un segredo, cantos anos tes? Fajo 82 o día 15 do mes que ven. Salín da casa fun para traballar, con 12 anos. Ali botei 13 anos, ali me casei. Cantos fillos tes? Tuven 4. Netos teño 6. É unha bisneta. A favorita é aquela. Como se chama? Mire, Miriam, vaya, a boa que tes. É un terremoto. É así todo o día, sempre. Sí, sempre. Ela levábame á guardería, acompañábame sempre a todos os lados andando. a Fátima, canto anduvemos, tía máis eu en Fátima. En Fátima conocín a Felipe González. Anda. Gustaba a ti, Felipe González. Felipe, encantábame. Sí. Felipe González e tal. E dixeron, e lle pediron outro. Ninguén se atreveu, eu fun. Home, é que sorte para él coñecerte a ti, máis que ao revés. Que tes aquí? Estes son nabos por crelos. Estas son as coles para poñer. Tes aí algún pemento? Estos xa non valen para nada. Que Xa non valen? Xa non valen. Puxen cebolas, que xa sei de enseñar, para que vexas que cebolas se dan aquí nesta horta. Vaya cebolas, non? E logo, mira pa aí o que se dá nesta horta, Mira pa aí. Pon empanadas. A traballiño, non? Agora. Vou arrancarlle as ervas. Ai, que é o peor. Ensínasme a fender a lei? Sí, o pau está aí, non? Sí. Ti agora darlle no medio a medio. Blas! Deixame o micro. A ver, ti dalle aí no medio a medio. Blas! Fuerte, Toda a volta agora é darlle así, dalle, pero fuerte. Sí. Blas! Ai. Blas! Dalle fuerte, Blas! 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 Era un pouco máis dura do habitual, eu creo. Non, é todo igual. Flaquiña como tú, pero dicho o refrán que flaca e non de fame non hai gordo que lle iguale. Ese é o meu fillo, Como se chama? José Manuel. E como é ter unha nai así? Debía descansar un pouco ahora. É así todos os días. Eu sempre teño que facer. Miriam, tes algo aquí moi especial no brazo, non? Que? Tatueime a abuela, pois por ela, obviamente. Non me gustaba que o fixera, pero despois cando mo enseñou, bueno.